super sinxelo, super barato. Penso que na maior parte das cidades eu estou ainda empezando a toparlos agora. Hai este tipo de terminales onde hai, bueno, isto é enorme, ainda é moito máis grande para outro lado, e desde aí vas a calquera sitio neste tipo de furgonetas. É super barato, viñan aquí por un 60. Solo que para chegar á terminal esta en Kerbala collín un taxi porque pensei que estaba moito máis longe. Custou máis o taxi para facer 3 km que estes 90. Pero bueno, ainda así o taxi custoume 2 euros e forroume 3 km ao sol coa mochila. Así que nin tan mal. Bueno, estou xa en Nayar. Vou explorar un pouco a cidade. E despois unha cousa tamén así curiosa é o tema aloxamentos. Pedíanme $25, co cambio creo que eran uns 36.000, máis ou menos, da moeda daqui. E dixenlle, ui, é un pouco caro, voume. Bueno, deixocho en 30, douche 25, veña, vale. É dicir, hai bastante marxen para regatear nos aloxamentos. Noutras cousas non tanto, pero eu aconsello a todo o mundo que intente regatear porque é que nos piden así ao tolo. Vai moitísima calor. Estiven descansando un pouco e lavando a roupa para ver se baixaba un pouco o sol e iba máis fresco, pero nada, moitísimo calor, insoportable. Mira, aí vese perfectamente, as mulleres entran por aí para que as cachen aí dentro non se vexa e nos cachen, non sei, fora. En Carvala había moitísimos destes postos, aquí non o sei. O calor é que montan estes mercados así interiores, non dá o sol e teñen aire acondicionado en bastantes sitios. Este en concreto é bastante fresquiño. E aquí na entrada da mezquita, para combatir o calor, teñen todo ventiladores que van expulsando auga tamén. Aparte de que está coberto por arriba para que non dé o sol. Entón, bueno, a temperatura aquí é de que vai calor, é agradable. Vale, a ver se me entendo. Isto todo, eu pensei que eran edificios diferentes, pero están unidos. Entón, se non me engano, vai dende alá, todo por aquí, hasta se perde a vista. Ai, madriña, pero isto é enorme, non sei se no teléfono se pode chegar a ver as dimensións desto, pero é que tranquilamente ten 500 metros de largo, máis. Xusto detrás de min, esa porta que se ve, esa cortina amarela, é un posto onde te cachean para acceder a certas partes da cidade. Eu perdo a conta das veces que me cachean no día, porque estou entra a sale, ademais para ir entrando por uns lados, saindo por outros, van te cacheando, e tranquilamente me cachean unhas 20 veces ao día. Acabas te acostumbrando e vendo como algo normal. Ves, aquí temos outro posto de que para sair non tes problema, pero para entrar tens que pasar por aí para que te cachen. Hora de noite outra vez, xa unha das portas. É espectacular, Eu viña un pouco, bueno, co medo.
como máis curioso polo cemiterio que pola mezquita, porque como xa vin as dúas esas tan impresionantes en Karbala, dixen, bueno, tampouco creo que me impresione tanto a de Nayaf. Pois sí, por dentro está impresionante, porque está como cuberta de cristais e as luces reflexanse neses cristais, entonces parece que hai un millón de luces dentro. Que pasa? Que polo día non poden gravar moito, porque andan uns señores así con uns plumeiros, e se te ven gravar donde non se pode gravar, que hai moitas zonas que pon prohibido gravar, veñen e pumba, danche co plumeiro. En Karbala xa me deran varias veces co plumeiro, entonces aquí había moita máis xente vigilando e dixen, nada, aquí non podo gravar. Pero ahora a noite puiden así como escabullir un pouco máis e sentirme máis seguro, parte de que vin algunha persona máis grabando co teléfono e gravei. Brutal. Esta é a cidade dos dulces, porque hai dulces así postos destes que venden, bueno, pues pasteles por todos os lados. É a tienda que máis abunda. Mira, un ao lado doutra, reto a todo o mundo a topar unha muller. Estou na porta do hotel, que ten a porta pechada con chave por dentro. Xa me pasou o mínimo para salir cando viñen aquí despois de comer. O tío deitouse aí, colleu un colchón, botou aí no medio, botouse a dormir e non podía salir. E bueno, tuve que despertar para salir e agora viña pensando eu, bueno, menos mal que me pasou para salir e non para entrar. Pois mira. Por iso me vía fora, porque foi un petaba, non me abría nadie. Non había nadie na recepción, dixen nada, o tío marchou a dormir a unha das habitacións, xa podo petar aquí toda a noite. Fun preguntar se alguén sabía un teléfono nos puestos dos lados, que poucos quedaban abertos. Nadie me soupo decir nada, nadie sabía nin o que lle estaba preguntando. E volvín para a porta e puxeme a petar como un tolo e apareceu alguén por aí e abriume. Pero xa me vía dormindo na porta. Estou aquí facendo a mochila xa para marchar. Hoxe marcho para Bagdad, paso o día en Bagdad e a tardiña noite voume para o aeroporto e de madrugada saio. E casi sempre viaxo con algunha roupa bella e vou na tirando por aí, así vou deixando peso. Neste caso tocoulle o que foron os meus calzoncillos favoritos moito tempo, que levan todo o ano, este ano comigo, viaxando, lavándos a man con xabón, así a pedra, e a roupa gastase moitísimo, entón, bueno, pois vai tocar xa quedarse aquí en Irak, que isto xa non hai por onde collelos, mira. Entonces, aquí se quedou. E outra cousa que fixen neste viaxe é que se me olvidou a toalla e xa directamente non merquei unha aquí. O que facía era a noite, os días, había algún día que non me ducho porque non teño donde, pero cando me dúchome, secome ca camiseta que levei posta ese día, despois lavo a camiseta e para outro día xa teño a camiseta seca. E quito-me o peso dunha toalla. É a primeira vez que fago e resultoume super ben. Buah, mira que día está a menuda tormenta de area. Parece como se fora néboa, pero cheira a area. Buah, flipante, Estuveronse cancelando fai 15 días vos por culpa das tormentas de area. Espera tú que non me veña a min a joder. Bueno, subíme nunha furgo que iba cara a Karbala. A miña idea era ir Karbala, Bagdad, porque me parecía que iba a ser máis barato, total teño tempo. Pero oíalle dicir ao tipo Bagdad, dixen, mira, vas para Bagdad, sí, garage, Bagdad. Eu, bueno, deixasme como na estación de Bagdad. No, era que me traía aquí en Nayaf a estación na que salen para Bagdad. Pero bueno, cobroume 1000, que son uns 60 céntimos. Estaba como a 3 kilómetros e pico, así que, bueno, non me merecía a pena vir a pé, nin de coña. E agora vou, entón, coller unha furgo, un taxi ou que haxa, cara a Bagdad, porque onte era un fervedoiro as estacións e hoxe están vacías, non hai ninguén. Non sei se é a causa de que é domingo, se é a causa da tormenta de area, non sei. De volta en Bagdad, hai unha de area, é como cando hai néboa, pero en vez de ir frío vai calor. E aí, segundo o mapa, está o Museo Nacional.
de Irak. Entón a miña idea era visitalo, pero vexo vallado, todo pechado, non teño moi claro se vou poder entrar. Mano, Cristiancito, se sabes contar, non contes con entrar no museo. Feo que me dá rabia desta cidade, está sempre todo pechado, vallado, nada se pode visitar, nada se pode entrar. Eu vin xente que foi, pero non sei como. A verdade é que ahora de segundas a verdade que está-me a parecer outra cidade diferente, está-me a gustar moitísimo máis. Estou descubrindo sitios moi chulos, mercados, así, rúas, callejóns que me flipan. É que non había encontrado cando estiven aquí de primeira vez. Pois por qué? Porque estaba asustado que a ver se me iba a meter un tiro un militar e andaba como por as calles principais. Bueno, non, tampouco, é que non sei que fixen, a verdade. Así que é unha mágoa que agora só teña un día, porque me gustaría, agora que xa estou máis adaptado ao ritmo iraquí e xa me entero un pouco máis do que pasa, ter un par de días ou tres para recorrer ben a cidade. Pero bueno, outra vez será. Flipante, mirar a diferencia entre como está isto hoxe e como estaba hai un mes. Non sei que pasa, porque está todo pechado. Xa en Karbala e Nayaf, perdón, igual. E aquí, todo. Eu que esperaba o último día para mercar un par de cousas. Bueno, os señores da cadeira de rodas díxome English. Eu, sí. Empezou a falar no seu English e non entendí moi ben, pero entendíñe que a xente foi a non sei onde e que despois volve. Así que a ver se é verdade ou a ver se é iso que me quería dicir. Veñen a este sitio tamén que é un clásico a tomar un té e nada, están pechando tamén, van ser as 4 da tarde, está todo cerrado e é luns, non sei por qué. E aí na porta había uns 3 personas importantes, unha muller negra, unha muller con rasgos moros e un home branco, con 10 persoas con metralleta como escoltándos aquí na porta desto, como que salían de tomar algo aquí. Eu non sei por onde, porque é que está todo cerrado. Bueno, xa me botaron, mira, preguntei ao camarero que falaba 4 palabras de inglés, por que está todo cerrado? Está ao centro, e ti mira. E díxome que por culpa da tormenta de area, pero car 5 que habría todo. Pero a tormenta de area vai seguir estando igual, eso non o teño moi claro. Se eu non entendín ben, ou se ele non me entendeu a min. Nada, como parece que estou na rúa pedindo, ese señor parou a falar comigo, estuvo en Suiza e en Reino Unido vivindo, e fala inglés, e dime que isto xa non vai a vir ni de coña, que me olvide do tema, é que me iba a comprar unha bebida. Eu, non, así que non sei que vai facer. Bueno, estaba tirado ali na acera escribindo e pararon varias persoas a falar comigo, porque non entendía moi ben que pintaba ali tirado no medio da tormenta de area. E un deles foi este rapaz que fala inglés e me trae non sei moi ben a donde. So, hi guys, my name is Amir and we came here in Al-Kazum to visit this Arol Mada to us. And Al-Kazum was Al-Hussein grandson. So I made church and we go to Al-Imam Kazum, so we're gonna be about 2 hours or 3 or just 1 hour, I don't know. So we're gonna have Sheikh wants to check us our bags and we're gonna visit him. So it's gonna be a nice trip, so thank you. É moi gracioso porque me chama Josh. E nada, creo que vimos a unha mezquita moi chula. Despois de estar durante un mes percorrendo tanto Irak federal como a parte kurda iraquí, só podo destacar a hospitalidade da xente, as súas maravillosas paisaxes, as impresionantes
zonas arqueolóxicas, unhas mezquitas que che quitan o alento, ainda que de vez en cando che den un zostreazo co plumeiro, e, como aspecto negativo, os innumerables controis policiais. Mira, aí, xusto detrás de min, esa porta que se ve, esa cortina amarela, é un posto onde te cachean para acceder a certas partes da cidade. Estáche a rondar a idea de visitar Irak? Pois, ante calquera dúbida ou para calquera información, non dubides en porte en contacto comigo, que estarei encantado de che resolver todas as túas dúbidas. Vémonos na próxima temporada.